Bo día a todos e a todos. A todas vamos a dar comezo a esta convocatoria de pleno extraordinario de 4 de febreiro de 2025 con 2 puntos na orde do día. Antes de nada, disculpar a asistencia da secretaria que por tema de enfermedade non pode estar hoxe aquí e por asuntos familiares resulta que tampouco pode estar ahora a interventora. Entón, damos comenzo, pero temos secretaria igual, que vai cumplir. Damos comenzo a este pleno. En primeiro lugar, a aprobación se procede do expediente de solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 25, da Deputación da Coruña, proposta do 2025/G 006/000015. Ten a palabra o concelleiro de Obras. Bo día. O plan único, o que lle chamamos o POS, este o que vimos aprobar hoxe aquí, é unha nova formulación que aprobou a Diputación de Coruña no ano 2017 e creo que é importante facer un pouco de memoria retrospectiva para ver de onde vimos. Dende que se aprobou este POS desde o ano 2000, este plan único desde o ano 2017, ten a chegada da Diputación Provincial un total de 6.218.000 euros a este Concello. Desde aí tense investido 330.000 en gasto social, en investimentos, obra pura e dura, 4,5 millóns, en gasto corrente 1.319.000 e en pago a proveedores 69.000, en función das liñas que foi autorizando en cada momento e aprobando nas súas bases a propia Diputación da Coruña. Neste ano temos unha situación económica, eu creo que excepcional, no sentido de que o Concello de Fene, o que ten pasado nos últimos 2 anos coa suba de prezos non é normal, é unha suba de prezos absolutamente fora de todas as previsións e por riba subas por culpa todo enliado na mesma cuestión, a suba de prezos que nos fai Sogama na recollida do lixo. Entón, a suba de prezos, sobre todo da enerxía, e a suba de Sogama lévanos a traer unha proposta de que o POS este ano, tal como permiten as bases do propio POS, se podan destinar ao gasto corrente, o que é o principal do POS. Para nós non é unha medida cómoda, no sentido que non é a nosa intención. A nosa intención sería poder financiar obras, como se veu facendo neste Concello, desde que hai o Plan Único, máis do 80% se investiu en obra e nós seríamos partidarios de investir en obra. Cal é o problema? Que a actual financiación municipal, a sobrecarga de servizos e lle poñemos a guinda dos sobrecustes destes 2 servizos, tanto de bombeos como o da recollida do lixo, leva que eses 2 só servizos xa teñen un custe previsto de 2,5 millóns de euros, que aínda coas medidas tomadas dende a área económica de subida da taxa da recollida do lixo e a aplicación retroactiva dos bombeos, hasta que teñan, aplicación real no orzamento municipal, xenera un déficit importante. Entón, esta é a explicación de por que traemos unha proposta de destinar o principal do POS a gasto corrente para intentar equilibrar o orzamento municipal de cara ao ano presente, 25, e tamén abrimos no que é o POS complementario que se aprobará dentro de 2 ou 3 meses. Traemos xa unha obra que sufraga a cantidad que indican as bases, que é un mínimo do 20% da parte principal do POS, dos 684.000 euros, e traemos a Rúa da Fonte en Limodre, e además sabemos positivamente que esa cantidad vai ser superior por causas obxectivas. O Concello de Fene renunciou por esgotarse os prazos
a un par de obras, por tanto, do POS, por tanto, o POS complementario vai ser maior e aí nos comprometemos a seguir incluindo obras das que se teñen falado cos grupos e que, además, creemos que é a forma de avanzar no que é a execución de obras. No POS complementario, además desta Rúa da Fonte, a nosa idea e o que temos comentado é resolver o problema de auga que hai no camiño de Piñal hacia a Estrada da Palma, que hai un problema moi grande de escorrentía de augas que afectan desde aos camiños municipais á propia estrada autonómica e hai que darlle saída. E tamén algo que temos falado e que creo que todos os grupos estamos de acordo, que é o aglomerado na Fonte Nova e darlle tamén ao camiño hacia o Feal, hacia o camiño do Redondo e facer tamén un proxecto tamén aí para o POS complementario, xa deixar, digamos, marcadas esas obras a corto prazo, para poder traballar neses proxectos. E tamén o que temos é que remarcar o compromiso que temos desde o Goberno municipal a que aquelas obras que quedaron fora do POS por esgotarse os prazos, e non vamos falar das causas que as coñecemos todas e todos, dotar de un crédito para poder financiar esas obras e algunha outra que son realmente importantes e que por distintos motivos foron quedando fora do POS, que é positivo en moitos aspectos, pero tamén ten a súa carga burocrática e os seus prazos que, se non chegamos, perdemos a financiación. Entón, ese é un compromiso que temos desde o Goberno. A proposta, incluso, xa foi traída aquí no mes de novembro, creo recordar, unha relación de obras para incluir nese creto de cara ao orzamento do 25, e esa, é dicir, que a idea é manter unha capacidade de investimento importante e, mentras, ver se podemos mellorar a financiación municipal con recursos propios e despois tamén con recursos tanto do Goberno autonómico como do Goberno central, porque a este paso os concellos non vamos ter capacidade ninguna de actuar máis alá de servicios moi básicos, porque de competencias impropias xa estamos cheos. Nada máis. Moitas gracias. Partido Popular. Moi bo día a todos. Bueno, o Partido Popular vais a abster neste punto. Non vamos a votar en contra, como facía o Bloque Nacionalista Galego no seu momento, cando estaba na oposición, votar en contra das obras que beneficiaban os veciños e as veciñas do FN. Poderíamos votar en contra porque obras prácticamente non hai ninguna. O señor concelleiro de Obras casi podía ser a exposición da concelleira de Facenda, porque de obras pouco ou nada. E nos vamos a abster porque realmente nos parece increíble, pese a toda a ardua explicación extensa, que xa lle digo, non escoitei, pido desculpas por chegar tarde, pero bueno, co que escoitei eu mismo de sempre, o día da marmota, que la luz nos subió mucho, el canon del agua, que malos son todos. Pero eso non é verdad. Eso non é a culpa da falta económica e de xestión deste Concello. É a súa falta de xestión e a súa negligencia. Isto xa máis pasara dun POS que 684.000 euros se dediquen a gasto corrente é sangrante. E únicamente a obras 180.000 euros. Recoñecemos que a lei o permite, vostedes non están cometendo ninguna ilegalidade, faltaría máis. Non sería a primeira vez que vostedes turraran contra unha normativa e contra unha sentencia, pero non este o caso. Pero non nos pode vir usted con isto, porque realmente desde o ano 20 que ustedes levan aquí, lo primeiro foi la pandemia, que mal nos va. Non podemos xestionar por culpa da pandemia. Despois, por culpa dunha funcionaria. E porque non tiñan ingresos. Isto non o digo eu, o din vostedes nos plenos, están gravados. Pero a culpa é que están vostedes ao frente. Se non son capaces, deberían de marcharse. O tema da enerxía eléctrica leva subindo ano tras ano.
ano tras ano, e hai que facer orzamentos para prevelo. Pero é certo que vostedes, cada vez que nos traen aquí un recoñecemento extrajudicial de crédito, un pago de facturas, os seus expedientes veñen acompañados por uns informes que non os fai o Partido Popular, os fan os técnicos, tanto de intervención como de secretaría. En este caso, de intervención, no que lle di que hai un exceso de gasto incontrolado. Un exceso de gasto incontrolado. E lle está dicindo que van a ter que intervir as contas do Concello. Este ano temos previsto o ingreso da tasa do EDAR. Temos previsto que se empecen a cobrar as plusvalías, que, por certo, vostedes levan sin cobrar bastantes anos. O canon de Sogama, é que non era obligatorio repercutir os veciños, e vostedes, o grupo de goberno, o llo van a imputar os veciños. Quero dicir, ni siquiera as arcas municipais van a asumir eso. Cunha nova tasa. Digo eu, que máis teño empezado para facer? Porque en 4 anos a mí me gustaría que fixeran unha comparecencia neste pleno e que nos explicaran as obras que levan realizadas. Pero xa lle digo, non só as obras que se fan co POS, que xa usted nos fixe un pequeno resumen de como estaba a situación, senón as obras que se fixeron con investimentos propios. Non hai nada. Non fixeron vostedes nada en estes 4 anos. Xa sei que é moi difícil facelo con fondos propios, pero solamente hai que tirar a 2 anos, do 17 e 19, nas obras que se fixeron cos cartos propios. E vostedes son incapaces. E ainda por riba nos van a vir, dentro de un pleno ou 2, xa veredes, cun préstamo, coa suscripción dun préstamo. Un préstamo bancario, cando a deuda está liquidada dende o último goberno do Partido Popular. Digo eu, de verdad, é que isto non se pode votar. Unha obra de 180.000 euros. O POS, porque vamos a ser todos conscientes. Moi difícil é que cos cartos das arcas municipais que se recaudan, que se fan grandes obras, fanse pequeniñas. Eso somos todos conscientes, goberne quen goberne. Pero que xa no POS, que era o que todos os gobernos usábamos para facer aquelas obras, ainda que non foran moitas, e se este utilizando a pago de gasto corrente, bueno, que isto non, é que non o podemos, non se pode votar isto. Non se pode votar isto porque nos parece unha risa cara aos veciños, cando vostedes contan con unha oposición que ya ha aprobado todos os expedientes extrajudiciais de crédito, pese ese gasto salvaxe e descontrolado que están vostedes a levar, é o único que se poden agarrar para poder ter unha obra, ainda que non señan todos os sitios, pero sí polo menos para que haxa algunha. E non podemos apoiar este POS. Non o vamos a votar en contra, nós non somos vostedes, pero nos vamos a abster. Moitas gracias. Partido Socialista. Bo día a todos e a todas. Ben, a proposta da alcaldía para o POS 2025 xa o dixo a voceira do PP, que vai destinado a gasto corrente todo. Analizado datos que xa viñamos denunciando plenos atrás sobre o exceso das facturas dos bombeos da electricidade, que víamos que se pagaban continuamente 20 e pico mil euros, 30 e pico mil euros e tal, xa decíamos que ese gasto había que controlarlo, esperábamos que máis pronto que tarde tivéramos aquí xa un contrato de electricidade que nos mirase ben, porque, como o goberno ben sabe, desde fai un ano, as empresas de electricidade, se estamos no precio do consumidor, o precio que marca o Estado, nos están recargando un 20%. É dicir, deste ano 2024 que xa pasou, da cantidade aproximada, porque aínda faltaban facturas de novembro e de decembro de bombeos, xa había un custo de casi 700.000 euros. Entendemos que con as facturas de novembro e decembro chegaríamos xa moi preto do 1.000.000 de euros. A verdade é que para nós tamén entendemos a postura do goberno. Isto é unha carga considerable para poder manter. Considerado que no 2025 vaise repetir estes mesmos gastos ou superiores, porque estes días mesmo o megavatio andaba en 200 e pico euros, o sea, co cal
a factura deste mes de electricidade do Concello vai ser desorbitada. Co que choveu, cos bombeos como traballarían, vai ser desorbitada. A isto temos que engadir o gasto, como dicía o concelleiro de Obras, o gasto de Sogama. Pois a verdade é que o Concello non sabemos de onde saca o concelleiro porque non temos esas cifras, os 2,5 millóns de gastos entre Sogama e os bombeos da agua, pero, bueno, damoslle credibilidade porque supoñemos que non virá aquí decir unha cifra que non este na órbita máis ou menos da cifra correcta, non? Pero non nos gusta, a verdade é que non nos gusta que todo o orzamento do POS vaya a gasto corrente. Pero sí é certo que entendemos a necesidade de ter financiamento é a que é, o POS dá esa posibilidade. Entón, collendo o compromiso que acaba de decir neste pleno o concelleiro de que se acometerán obras como, por exemplo, quitar as augas que van á carretera da Parma, que veñen dos camiños. Creo entender que falou do Piñar, pero tamén de Olimoeiros, non? Eso é unha demanda que lle vimos facendo desde que entramos na corporación este grupo municipal. Non sei se lembrará o grupo de goberno, pero en todas as reunións que temos é unha peligrosidade tal. A nós, a intención de meter no poscomplementario do 2025 unha obra desta envergadura a consideramos moi positiva. A verdade é que é unha obra demandada por nós desde sempre moi positiva. E logo as outras obras do Camiño da Fonte, do aglomerado de Fonte Nova a Camiño Redondo, tamén, sobre todo a de aglomerado de Fonte Nova a Camiño Redondo, viñamos tamén demandando este tipo. Entonces, bueno, con estas obras e co compromiso de que se van facer, se van meter, se van introducir no POS, pois imos intentar salvar a situación e tamén ímonos abster, porque a verdade é que non é a proposta nosa de que todo vaya a gasto corrente. Nos gustaría ver alguna obra máis, e a mellor o noso voto sería en sentido positivo, non sería a favor, pero vamos a dar o voto de confianza de que isto que dixo o concelleiro destas tres obras de quitar as augas que van a Estrada da Palma a través do Camiño do Piñar e Limoeiros, Camiño da Fonte, aglomerado da Fonte Nova, Camiño Redondo, vamos a dar un voto de confianza e nos imos a abster. Moitas gracias. Non sei, Esquerda Unida, Grupo Mixto. Concelleiro, alguna réplica? Bueno, eu primeiro de todo quería agradecerlle aos grupos a abstención porque eso vai permitir sacar adiante este plan. Segundo, quería agradecer o tono constructivo do portavoz do Grupo Socialista, pero o que non podo é tolerar que se minta sistemáticamente neste salón de plenos. Vostede dixo que votamos en contra do POS. Busque a acta e traiga. Por favor, busque a acta e traiga. Donde o Bloque Nacionalista Galego votou en contra do POS. Traiga. Eu só lle pido eso. Entón, se a trae, me dou para atrás ao que acabo de decir. Se non é que minte, sistemáticamente, minte. Despois, faltalle coñecemento do medio. Non sei en que concello vive, pero en este concello hai obras todo alrededor. Agora mesmo se está repoñendo tellerías, a auga. Agora mesmo se está en obras na Rúa Travesa. Se repuxa a tubeaxe, agora se vai aglomerar. A auga da traída en Limodre, unha obra que está acabada destes días. Pendente de recepcionar un investimento de casi 400.000 euros en Castro, Beiramar, campo de fútbol. Antonio Montero están obras. E, efectivamente, mentre están obras, molestan. En nada aglomeran aquí a Fraga a Deputación. Quero dicir, obras hai. Non se pode dicir que en este concello non se fan obras. E esas obras son financiadas pola Diputación e cofinanciadas, en algúns casos, polo concello. E despois, o concello de Fene, co seu propio persoal, fai moitísimas pequenas actuacións que non deixan de ser obras. Está para ver a beirarrúa do centro de saúde ao supermercado, en Tarrío. Eso é unha obra. Entón, podemos facer toda a demagoxia que queiramos. Nós, claro, eu que son concelleiro de obras, me encantaría destinar 684.000 euros a obras. Cal é o problema? Que temos
2.509.000 euros de gasto seguro en redes suministros entre os bombeos, prácticamente 1 millón de electricidade e 180.000 de empresa explotadora dos mesmos, xa estamos en 1.200.000 euros. E se vamos á recollida do lixo, exactamente o mesmo. Gasto directo de Sogama, máis o gasto do servizo propiamente dito de recollida, 1.274.000. E son gastos reais. E, efectivamente, se tomaron medidas de subir as tasas que levaban sin subir desde 2007. Desde 2007. Porque aquí ya cargamos os veciños. Non, os veciños non pagaron desde 2007 absolutamente ninguna subida. Só hai que ver o que fan outros concellos. E o que fixo este Concello durante moitos anos, que era levar as tasas e os impostos actualizados como debían, acorde ao gasto que se xenera. Porque sí que hai que buscar un equilibrio entre os gastos e os ingresos. E aí cada Concello ten que buscar a súa liña. Entón, non se pode vir ao pleno a decir falsedades. Neste momento, o Concello de Fene ten moitísima obra executada, moitísima obra en execución, e co orzamento do 2025 vamos facer moita obra con fondos propios. Sí, e ir a crédito en momentos como este, que non hai capacidade real co orzamento actual, pois é a medida que se pode tomar, que para iso están os créditos, para facer obras que van a durar 8, 10, 20 anos. E por eso, e evidentemente, un crédito que se pide hoxe de X se vai a dividir entre 10 anos, pero as obras se van a poder disfrutar nos vindeiros 2 anos. E ese é o obxectivo. E iso non vai a causarlle absolutamente ningún problema ás arcas municipais, salvo que a Xunta de Galicia sigue invitando aos galegos e ás galegas a conta dos concellos. Se a Xunta sigue invitando aos galegos e ás galegas a conta dos concellos, daquela igual sí que temos que pechar algunha das cousas desas da Xunta. Falamos centros de saúde, escolas infantís, colexos, que aí axudan a fogar, claro, competencias absolutamente impropias que o Concello está lastrado, está asumindo uns costes moi elevados. Se nos siguen cargando por aí, evidentemente, a capacidade municipal é moi limitada. É o que teño que decir. Repito, agradezo as abstencións, pero creo que tamén hai que falar das cousas con algo de rigor. E se falamos da xestión, me gustaría a min que vira os números dos bombeos e de onde ven a mala xestión. Porque igual había que empezar a pensar en quen foi o Illuminati que propuxo facer un sistema de bombear nun concello que ten ribeira, bombear a outra ría. E a bombear augas mesturadas. Porque que estaban mesturadas se sabía de antes, porque o saneamento desta rúa de aí e desta rúa de aquí atrás, Naturais e Marqués de Figueroa, deben ter mínimo 50 anos, eses saneamentos. Por suposto, sin separativas. San Valentín, exactamente igual, sin separativas. Pero algún clarividente fixo un proxecto, e non foi este Concello, o que fixo o proxecto dos bombeos non foi o Concello. Quen se inventou ese sistema non foi o Concello. Algún clarividente se lle ocurreu non mirar para atrás. E para atrás o que viña era auga da chuvia. E o que se bombea é auga da chuvia. E bombear auga da chuvia sae carísimo no inverno. Só hai que ver os números. E iso ten responsables directos. Inventarse sistemas de depuración que son auténticos fracasos económicos para os concellos. Eso é a realidade. E vamos a falar de xestión, porque aí falamos de millóns de euros que se nos lastran aos concellos, e neste caso a Mugardos, Ares e Fene, se nos lastran con centos de miles de euros de mantemento, centos de miles de euros de corriente eléctrica, que ao principio eran 200.000, despois pasaron a ser 300.000, despois pasaron a ser 400.000, e agora xa estamos no 1 millón de euros. E con algo que é absolutamente incontrolado, que en eso ten razón o informe de intervención. Gasto incontrolado, porque ninguén é dono, desgraciadamente vivimos nun sistema que ninguén é dono do precio da luz. Ninguén. E temos que bombear auga da choiva a Ares. E despois ven a Xunta e nos multa por meter auga da choiva en Ares. Os que inventaron un sistema nos sancionan. Que hai que ter cara. Vamos falar de responsabilidades. Moitas gracias. Partido Popular. Sí. Bueno, empezando polo principio. Bueno, quero agradecerlle o voceiro o concelleiro de Obras que acabe de decir, pero tan clarísimamente que non vai a tolerar ninguna mentira máis aquí no Pleno.
nos encanta que a partir de agora non se toleren máis mentiras, porque levamos moitos anos encontrando mentiras da vosa parte, ou será que a usted non lle afecta as do seu grupo municipal. Cantos anos levamos esperando polos orzamentos? Canto tempo levamos esperando polas tasas? Canto tempo levamos esperando polo plan de urbanismo? Etcétera, etcétera. Non estamos terminando, a semana que ven volo presentamos. Que pasa, señor Polo? Usted fala, e fala bastante ben, pero falar non ten cancelas. Mira, a culpa da pandemia, a culpa da luz, agora a culpa xa é da Xunta de Galicia. Mire, a culpa é do cha-cha-cha. E o cha-cha-cha son vostedes. O cha-cha-cha son vostedes. Se todo tan negro, deberían de marcharse e deixar a outros grupos municipais que goberne. Tuveron a opción, porque perderon as eleccións bastantes veces, e ainda así o señor Juventino foi señor alcalde. Entonces deberían de ustedes irse, se todo tan negro, porque a súa capacidade de xestión é nefasta. A parte de todas as condicións adversas do mundo é nefasta. E usted que parte non entende cando eu si lle digo que aquí existen obras. Pero as obras non son do Concello, non son con fondos propios. Efectivamente que se financian unhas obras. Son obras da Diputación, son obras do POS e, por certo, acaba de dicir vostede, unha obra que vai a arrancar ora na Fraga. Ojalá que non seña outra mentira, porque levan vostedes desde o verán do ano 2023 dicindo que as obras iban a empezar na Fraga. E, por certo, non é ni cofinanciada ni unha obra do Concello, unha Deputación, pero ben vidase ya. Con fondos propios, non me fale usted das beiras rúas, porque aquí hai un RPT e hai uns traballadores que son albañiles, que son e terán que facer algún traballo, digo eu, ou os albañiles vai a estar barrendo pola calle. Entonces, obras de mantemento que se fixeron toda a vida, pero con fondos propios, sacar a licitación e a contratación unha obra, no, señor Polo, e non minto, é a verdade. Vale, dito isto, non podemos... por certo, non tolera usted máis mentiras e acaba de decir que no orzamento do ano 2025, a ver cando chega, porque estamos en febreiro, do 2025, se van a prever grandes obras. Non sei cando teñen vostede pensado traelos. Bueno, non sei se falaron co outro grupo da oposición, que lle chegarían os seus... vale, xa o teñen empatado, está dicindo o concelleiro. Bueno, pois eso nos gusta escoitalo. No, está dicendo usted que claro que sí. Sabe por que yo digo? Porque acaba de dicir usted que no orzamento do ano 2025 se van a prever unha serie de obras de gran envergadura. Yo digo porque este grupo non sabe absolutamente... Acaba de dicir usted, pero déixeme usted terminar. Non se poña tenso, que ainda é pola mañán e lle queda moito día. E os anos van pasando. E a salud xa non é igual. Mire, sabe por que yo digo? Porque de todas esas obras que vostede dixo aquí, eu creo que se ten que reunir tamén cos partidos da oposición. E se quere traer orzamento con esas obras, terá que consensualas. Lle guste ou non lle guste. E o Partido Popular, ainda que está a favor desas obras, como de outras, pois tamén yo quere aportar. Dito isto, decir yo que nos encanta que non se toleren máis mentiras, a ver se é verdad, a ver se temos ese orzamento anos 25, con esas grandes obras para 18 anos, e nada, reiterar o noso voto e que cambien ustedes de rumbo, porque por moita culpa que seña dos demais, o certo que vostedes teñen as rendas deste Concello para ben ou para mal, pero é o que temos e nos vai afectar a todos os veciños, e mentras vostedes non se poñan as pilas, ou así vai ir a economía e, por tanto, as inversións en obras novas para todos e todas os veciños de Fene. Gracias. Partido Socialista. Sí, apuntar, na miña intervención anterior falei do precio da electricidade. Como este precio da electricidade é unha das justificacións de que se destine o POS ao gasto corrente, evidentemente a nosa proposta é que o antes posible, se non é hoxe, mañán, intente a Concellería de Facenda sacar a licitación o contrato da electricidade, porque é o que lle dicía anteriormente, eso sí que me lembro de dicilo, estamos pagando un 20% máis por cada euro, é dicir, estamos pagando 1,20. Entón, eso poderíamos aforrar, o sea, se en 1 millón de bombeo aforráramos 200.000 euros, poderíamos facer alguna obra máis co posto 2025. Bueno, eso para vostede, para o concelleiro de obras, comentarlle, decirlle que as obras que se fagan nun futuro, como esta do Camiño do Peña de Tal, que se faga a actuación de as aguas pluviais levalas a río, non metelas outra vez para poder bombealas e pagar un sobrecusto que non é
para nada axeitado e que mina as arcas deste Concello, nada máis. Non sei se o concelleiro quere contestar algo máis. Sí, nada, eu só quería decirlle que mirara o perfil do contratante, que estaba mirando ahora mismo, e hai varias obras en licitación, licitadas. Sí, 123.000, mire, hai un acondicionamento de parques infantis de 44.000 euros, saneamento subida Lagarteira ao Rañoa en Sillobre de 123, vale. É certo que non hai moitas obras, pero pode mirar o perfil do contratante hacia atrás, e tampouco, Entón, é certo que non hai moita obra axudicada, pero non é certo que non haya ningunha obra contratada, non é certo. Pero que o que me parece dramático xa non é que chegue tarde a este pleno, é que non fale cos seus compañeiros, que eu lles entreguei unha relación de obras cun orzamento de 900.000 euros para ir a Creto. A entreguei na Comisión de Obras e Urbanismo hai 2 meses. O entreguei. Entón, me vin usted dicir, por iso dicía eu, non siga por aí que está metendo a zoca, non sabe do que está falando. Porque eso está entregado, unha relación de obras, cunha financiación concreta. Pero entón non diga que non falamos con vostedes de nada e nin lles dixemos nada. Nos entregamos aquí unha relación de obras. Estou esperando que o Partido Popular diga algo, si interesa, tan preocupados que están polas obras. É que iso é o que non entendo eu da súa intervención. É dicir, nós estamos facendo un esforzo de meter uns 350.000 euros do complementario. Digo aproximadamente porque o descoñecemos, porque o ten que confirmar a Diputación, que son pos. Falamos de aproximadamente 900.000 euros de obra a Creto, de financiación municipal, desa que di vostede que non hai. Entón, esa proposta se lles pasou aos grupos antes de final de ano. E vostedes non dixeron nada. É aí onde me perdo na súa intervención, porque vostede di cousas, pero que non teñen coherencia. Ninguna. Non teñen coherencia. Co que estamos falando, de relación de obras. Porque só hai que mirar a relación de obras. As financiadas por un, polo outro, por a Xunta, a Diputación, as propias que fai cada administración e as que fai o propio Concello. Mas non entendo eu que vostede diga que non hai ese investimento. Non o entendo. E non é, por rematar, non é cuestión de culpas. A cuestión de, vostede di que a nosa xestión é nefasta. E eu o que lle digo é, se falamos de modelos de xestión, só hai que ver quen nos está causando un furado, modelo de xestión do lixo, modelo de xestión da depuración, que non os puxo o Concello de Fene, nos caeron encima. Tanto a recollida do lixo, non a recollida domiciliaria, senón a transferencia á planta, como ao sistema dos bombeos, son servicios que nos pon a Xunta de Galicia e que nós temos que asumir, porque son competencias municipais. Pero claro, o modelo de xestión é bastante dramático para as arcas municipais. Están aí os números para velo. Eu ao que me refería. E vostede fala de que a nosa xestión é mala. Non, a nosa xestión é consecuencia dese lastre, que aí é onde está o gasto incontrolado, que nós non podemos deixar de gastar. Nós non temos capacidade de controlar ese gasto. É un gasto que nos ven imposto por un modelo determinado. E ese modelo determinado, califique o vostede como queira. Para nós é realmente negativo. Moi negativo. Bueno, damos por rematado o asunto, pasamos á votación. Entón, se lles parece, votos a favor, votos en contra, abstencións, apróbase por maioría simple. Pasamos agora ao punto número 2. En primeiro lugar, temos que ratificar a inclusión na orde do día. Eu solamente comentarlles que estes documentos se presentaron no Concello pois despois de ter xa comentadas de convocadas as comisións e incluso despois de pasar algunha delas, non? Entón, o último día para presentar esta documentación que xestiona directamente o Concello de Ares é mañán día 5, polo tanto, había que traer a pleno si ou si. Entón, se lles parece, non sei se hai algunha intervención para a votación previa. Sí? Bueno, a urxencia. Non é urxencia porque ven na orde do día xa, pero sí, hai que votar para... Bueno, que lle vamos a dicir o que decimos sempre.
sempre todo a última hora e a última hora, é máis. Incluso, si non se ría porque está yo dicindo tamén a Secretaría de Intervención. Emiten unha diligencia para deixar constancia de que non contan con tempo dabondo para proceder ao examen e estudio do contido desta. Vale? E nosotros, sí, temos que saber o contido e estudialo e tal, sin os informes dos profesionales. Isto non ten sentido ningún. Pero, bueno, somos conscientes da data, pero mal feito. Alguna outra intervención sobre a inclusión no... Solamente comentarlle o que lle digo. Sabe que non está xestionando este Concello directamente e este Concello lle chega cando lle chega. Por lo tanto, vale. Claro que querríamos ter moito máis tempo, pero bueno. Pasamos á votación, se lles parece. Votos a favor da inclusión. Apróbase por unanimidade. Bueno, comentarlle, en principio, o que ven ao pleno, como poden ver, é o acordo de agrupación entre as entidades, por un lado, todo xunto, e a memoria técnica do proxecto. Referente a isto, o ano pasado se solicitou este PERTE xa, se quedou 3 puntos, me parece que foran por debaixo, por pouquiño, pero non se alcanzou a puntuación, non se alcanzou a puntuación, non, houbo quen tuvo máis puntuación, lógicamente, entón non nos lo concederon, non? Entón, o PERTE deste ano volve prácticamente no que é a memoria técnica, que lógicamente tamén o ano pasado tuvemos unha reunión cos técnicos que creo que todos os grupos, se non lembro mal, tuvemos a reunión cos técnicos que prepararon o proxecto para explicarnos en que consistía. O proxecto basicamente é o mesmo, non hai moita modificación, máis alá de algún axuste en algún precio. Entón, sobre o proxecto pouco lles podo comentar. Referido ao acordo, é similar tamén ao que houve o ano pasado, de 3 concellos que intervimos, Concello de Ares, Concello de Fene e Concello de Mugardos, onde para poder solicitar esta subvención de fondos europeos, se necesita que se vayan agrupados con un mínimo de varios concellos con unha población mínima, non? Por eso este modelo de agrupación. Únicamente, xa digo, repetir o que é o mesmo do ano pasado, facemos fincapé no que é a memoria de algúns estudios que xa estaban do ano pasado e o que busca aforro sobre todo é en intentar poñer os contadores digitais para poder controlar o gasto de unha forma máis fehaciente. Poñer medidores prácticamente en todos os sitios onde hai distribución de auga para saber cales son as perdas, para saber, ter un control moito máis exhaustivo do que se ten agora. Eso é o que vai fundamentalmente entre os 3 concellos. Despois, sobre o reparto xa poden ver aí, sobre o 100%, o importe total son 2.939.000, e o presuposto para a FENE ven sendo o 33,98% desa inversión, para Ares o 33,62% e para Mugardos o 32,41%. Prácticamente invertimos o mesmo todos os concellos. Por a miña banda, nada máis pedir a aprobación, lógicamente, para este acordo, para poder facer de principio esta solicitude. Tamén a única diferencia que vai haber con respecto ao ano pasado, o máis significativo, é que por distintos motivos se pretende que a subvención sea ao 100%. Se a subvención non é ao 100%, o máis probable é que non se acepte por parte dos concellos. De feito, vamos a asinar un documento que diga que se non é ao 100% non se vai para adiante. Partido Popular. O Partido Popular vai a votar a favor porque, lógicamente, entendemos que este tipo de obras e este tipo de avances no que é a xestión do ciclo da agua son importantes e, en este caso, compete
aos 3 concellos, non? E por outra banda, frente ao do ano pasado, que iba a un 80%, pois este ano se vai a un 100%, pois moito mellor. Pero tamén merma posibilidades, o ir ao 100%, merma posibilidades de concesión, porque evidentemente se pensarán, entonces, pois, a verdad, se o chegaran a conceder a un 80%, pois, o noso parecer sería que se aceptara así. Pero se, bueno, se un dos concellos di que non acepta, pois, que se lle vai facer? Partido Socialista. Sí, ben, o Grupo Socialista considera, como todos entendemos, que a auga é un ben finito e como tal temos que ter rigor e control sobre o seu gasto. E o PERTE, o que vamos a aprobar hoxe aquí, que xa adiantamos, o noso voto vai ser a favor, nos fai ser máis riguroso co gasto da auga, non? O que lamentamos, seguindo o fío do voceiro do Grupo Popular, é que se teña que ir ao 100%, porque eso xa limita as nosas posibilidades. Pero aínda lamentamos máis que se non nos dan ao 100%, nos deran outro tanto por cento, pois que se teña que renunciar porque haxa algún concello que non pode asumir este custe. Que entendemos que non é o Concello de Fene por las palabras do alcalde. Esquerda Unida, Grupo... Bueno, sí, comentar efectivamente. Ao mellor que pode ocurrir se o conceden, sabremos alá por setembro ou outubro. Bueno, pois cando se vexa, me imagino que habrá que volverse a xuntar e intentar recapacitar en función do que nos poñan, pero bueno, efectivamente, hai algún concello dentro de, lóxicamente, dentro das súas posibilidades que di que non pode asumir senón a 100% e para ir en agrupación, pois, hai que respetalo, lóxicamente. Vale, entón, se parece, pasamos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Bueno, pois moitas gracias e damos por rematado o pleno.